A volta do Partido Popular, o Concello de Ourense é a crónica dunha volta anunciada, dun, dun, Concello que realmente nunca se foi de el o Partido Popular. Todos sabíamos que estaba gobernando por detrás, porque se vían as xuntas de área, e demostras unha vez máis que nunca quixeron o cambio en Ourense. O único que estaban a esperar é chegar a algún tipo de acordo para poder lucrarse o máximo posible desta cidade, como le van a facer sempre. Ahora que retornan, retornan con un goberno en minoría e venden estabilidade. A miña pregunta é, vanlle pedir tamén a Jacome que entregue a súa acta para chegar a un acordo, como fixeron comigo? o que vai facer o Partido Popular é ni máis ni menos que volver para facer o de sempre, é dicir, nada, pero eso sí, todos por la pasta. Volvemos a asistir ao aparamento incértil entre o Partido Popular e a democracia orensana. Nas últimas semanas estiveron nos tomando pelo a todos os veciños do Orense, mandándose cartas de amor, e o único que estiveron tensionando durante todos estes días era para conseguir sillóns para o grupo municipal do Partido Popular. Importalles nada a cidade de Orense, e, desde logo, dá unha imaxe lamentable sumándose a un goberno que leva non se facer absolutamente nada polos veciños de Ourense e o único que busca, basicamente, insultar a cada un dos veciños que viven nesta cidade e esta xente que se volva a sumar a esa forma de facer política, desde logo, parece lamentable. Bueno, pois a volta do Partido Popular ao goberno do que realmente nunca se foron de todo e revela que o único que lle importa é volver a ocupar os sillós. Non lle importa para nada as veciñas e veciños e o seu único interese é o interese electoral e o rédito electoral. O Partido Popular estivo xogando ca veciñanza durante todos estes meses porque nunca quiso realmente que houbera unha alternativa e agora se demostra que foi todo unha pantomima e que estiveron mareando a perdiz para non provocar esa moción de censura que desaloxara a Jacome da Alcaldía. E esta é unha operación a máis longo prazo, unha operación a dous anos vista, porque saben que Baltar en algún momento puede necesitar de Jácome y por eso pactan ahora, porque si no anda otra manera, como diría otro, Roma no paga traidores.